noites. Aquí estamos, no directo de Santa Semana, o directo prometido. Gustaríame saber se me escoitades ben. Igual podo eu probar tamén se se escoita ben. Hola. Hola. Sí, escoítase ben, creo. Pois nada, ai, eu con estos pelos. Pois sinto moito chegar a estas horas, pero enredoume o traballo, entonces estas son as cousas que pasan ás veces na vida, que tiñamos programado que íbamos a facer directos todos os días ás 10 da noite e ao mellor se nos complica algún, como agora. Outra das complicacións é que teño o cerebro un pouco frito. Eu en realidade non cheguei tan tarde á casa, pero cando cheguei decidín que para a miña saúde mental era mellor cear primeiro, entonces fixen unha... Vamos contar toda a miña vida, todos os meus avatares. Fíxenme unha sopa chinesa, unha sopa instantánea, vale? E botei un ovo dentro, porque me encanta facer iso. Despois, porque eu, como que, bueno, a ver, fun aí á terra cha. E a terra cha ou fai moito frío ou te coces. Non saben o que é o termo medio climático. E, vamos, que eu agora, cando baixaba no coche, pois, joder, facía moito frío. Cheguei á casa entelesada de frío. Dixen, voume facer unha sopiña destas, despois tomeime tamén un algo de doce atrás, e digo, agora, que xa sentei, xa asentei, xa me reconstituín con esa sopiña, xa poido facer o directo. Entonces, por iso, tanto atraso acumulado. Entonces, agora trátase de lidiar un pouco coas miñas neuronas que están en modo repouso absoluto. E ademais están ocupadas facendo dixestión. As neuronas non fan a dixestión, bueno, dá igual, están ocupadas, vale. Pero todo ten as súas cousas de agradecer, porque eu mentras baixaba no coche aí da terra cha, e a terra cha sempre me pareceu un topónimo moi gracioso, porque en plan de, e a este cacho de terreo como lle chamamos? Bueno, é bastante chan, vamos chamarlle a terra cha. É que de verdad. Moito non buscaron, non? Bueno, centrémonos. O caso é que baixaba eu, o caso é unha aseguradora de descenso tamén. Bueno, o caso é que baixaba eu no coche aí das terras de da terra cha. Non sei se xa por Abarín ou por aí. Eu viña escoitando a radio. E na radio había unha señora, a ver, foi unha cousa así un pouco descontextualizada, no que cambiei de emisora, e saía unha señora dicindo que se tes, é que non me vedes porque estou como tapada pola pantalla do ordenador. Así un pouco, tesme un pouco máis en pantalla. Ainda que por que me queríades ver? Non o sei, pero bueno, isto é Twitch. Supónse que o twitcheiro ten que estar en primeiro plano. Veis que tiño o cerebro frito? Bueno, o caso é que viña unha señora falando na radio, non comigo, na radio, aconsellando a persoas que teñan ansiedade ou algún tipo de problema ansioso. Entonces, un dos consellos que daba, de aí o nome deste directo, que é Demo de Coaches, o consello que daba era ter unha clave contigo mesma para reconectarte e repetila nos momentos en que sintes que che vai a vir esa ansiedade como a un mantra. Entonces, claro, eu aquí xa dixen, repetirse cousas como a mantra, sabes, non sei yo, pero claro, a señora non decía que repetiras o Hare Krishna ou
o Mani Padme Hum, ou esas, non, o que chamamos mantra, porque collemos collémoslo de aí, esa palabra. Tiña o cerebro frito, non mo teñades en conta. Entón, o mantra que esta señora decía que era bo para estas persoas que teñen ansiedade ou estas persoas que teñen episodios fortes depresivos é a de repetirse para si mesmos, cara adentro. Algo así como estou tranquila e vivo a miña vida tranquila. E repetila ata chegar ao momento de calma. E a mí pareceume, mira, que a señora igual ten moitas titulacións, igual non é coach, senón que igual é psicóloga, non o sei, igual ten títulos académicos que o avalan, pero a min gustaríame saber se en verdade isto funciona. Porque normalmente unha persoa que está nerviosa ou a punto de entrar nun episodio nervioso, por moito que lle digas tranquilízate, non se tranquiliza. E se non funciona que ti lle digas, por que vai funcionar que se repita ela mesma a si mesma tranquilízate? Tranquilízate, vives a túa vida en paz e en calma. Non, eso non pode funcionar, é imposible que funcione. Repetir 3 palabras non pode funcionar. Eu non son coach, nin teño titulacións, nin puta idea, pero eu diría que o que pode funcionar é efectivamente decirse a sí mesmo un momento de calma, inspirar e intentar lembrar ou traer a ti outros momentos nos que te sentiches realmente calmado, dicindo non é para tanto. Non é repetir a palabra, senón traer a ti esas situacións na que tiñas ese momento de control. E iso non se fai repetindo tranquilízate, vives a túa vida en calma. Tranquilízate, vives a túa vida en calma. Tranquilízate, vives a túa vida en calma. Probablemente o que pase é que te acabes poñendo máis nerviosa. Iso é así. Claro, habería que considerar que tipo de episodio ansioso e nervioso ou que tipo de crise sería. Pero eu como señora tendente ao automenosprezo e a pequenos episodios depresivos, xa vos digo eu que de repetirme a min mesma, veña, non é para tanto, ponte alegre, hoxe é un bon día, porque todos os días son bons na túa vida. Non funciona. Non funciona. E eu non son unha persoa especial, nin rara, nin fora do normal. Así que non creo que ao resto do mundo lle funcione tan máxicamente como viña a decir esta señora. Pero claro, eu non quero non vou poñerme a discutir con unha emisora, que é unha emisora que eu xa pola mañá, cando a iba escoitando, había un médico dando consellos a pacientes que o chamaban e lle contaban síntomas, que é unha das cousas máis absurdas que se pode facer, o sea, non lle preguntas a Google, pois tampouco lle vas preguntar ao médico pola radio, que é médico e sabe moitas cousas, pero non te está vendo, non coñece o teu caso, non coñece os teus análisis, non tal. Para que serve iso? Bueno, pois para que as persoas que chaman, que están un pouco intranquilas, pois atopan certa tranquilidade, ao mellor nas palabras dese médico, pero iso non quita de que tiñan que ir buscar ao seu médico de cabeceira, aínda que houve unha señora que lle preguntou ao seu médico de cabeceira, non, porque a radio, que por que tiña que tomar o omeprazol con algunhas outras pastillas, e o médico de cabeceira contestoulle que non tiña tempo para explicarlle como funcionaban todas esas pastillas, que as tomara xa está. E eu, aos médicos tamén, os médicos de cabeceira tamén podedes botarlle unha frenadiña, non? E pararvos a explicarlle á señora, que a señora non vos vai roubar o título, que os anos de carreira non vos vai quitar porque lle expliques para que sirve o omeprazol, é porque o ten que tomar. Digo eu, non sei, igual estou dicindo unha cousa moi rara.
Pero bueno, a ver, é que teño o cerebro frito, díxenvelo xa, non sei se hai algún coach que me poida axudar contra a fritura de cerebro despois dunha longa xornada laboral. Creo que o mellor que se pode facer é o que fixen eu, tomarte unha sopiña, tomarte algo doce reconstituínte, meterte no sofá ou meterse na cama, porque xa son horas de meterse na cama e poñerte unha serie para quedarte frita ou non poñerte nada, non fai falta, non? Hai que levar ben os ritmos, e que isto tamén é unha cosa, hai que levar ben os ritmos circadianos. Xa, bueno, pois dillo ti a un garda de seguridade. Dillo ti aos que fan as gardas no 061. Dillo ti aos que fan as gardas de bombeiros. Que leven ben o ritmo circadiano. Que vivan acorde á luz do solar. É que me fan tanta gracia os coaches. No, é que mirou porque sentín un ruido extraño e a Pelusa que estaba roncando porque, bueno, en fin. Entonces, coach, no, o peor dos coaches é que todo o mundo cree que pode ser coach porque saiba 4 cousas ou lera 5 libros ou menos. Ou lea sempre libros sobre a mesma temática e ti, aínda que sexas periodista ou calquera outra cousa, pois como estás posta nese tema, pois serías coach. Que me parece unha cousa tan absurda como se eu agora me fixese acompañante no loito, si polo mero feito de que levo non sei canto tempo estudando cemiterios e lendo certas cousas de antropoloxía funeraria. É absurdo, sobre todo porque odio aos seres humanos e non quero tratar con eles en ningunha circunstancia, pois non creo que puidera ser eu coach. Pero despois escoito certas estupideces que se din por aí e digo, mi madriña querida, se este vale tamén valía eu. Pero claro, aquí entra en xogo o que xa vos dixen ao principio, que eu son unha señora demasiado tendente o automenosprezo, pero é unha cosa loca. Eu non necesito inimigos. A peor inimiga da miña casa son eu, contra min mesmas. É que é o peor. Entón, claro, imaginadevos que vas con unha bandexa chea de cousas e vas dicindo ti, como persoa que te auto-menosprezas continuamente, vaime caer, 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 posta nerviosa, posta ansiosa, empezas a descontrolar todo e efectivamente vaiche caer das mans. Pero ti crees que por repetir, oh, non me vai caer porque vivo unha vida feliz en calma, non me vai caer, non me vai caer, non me vai caer. Vas estar menos ansiosa e non vas meter a zoca? Pois non vai funcionar. O único que funciona é buscar a calma mental. Isto, a ver, porque aquí eu non quero sonar New Age, nin quero sonar coach de mindfulness, nin ningunha cousa destas. Estou a falar desde a miña experiencia e a única maneira que teño de comunicala é esta verborrea contemporánea de calma tu mente e esas cousas. Pero a verdade é esa, que o que tes que buscar é os momentos nos que as cousas che saliron ben e non estabas obsesionada e preocupada por esa cousa que che está a causar a ansiedade ou o nerviosismo agora. Isto pasa moitas veces, é como no coche, vanme dar un golpe, e ao final vas tan é que lle petaste a outro. Nunca me pasou, pero, bueno, é un exemplo que se me ocurriu. Claro, focalízaste neses nervios que tes e esqueces controlar todo o contexto que te rodea e que é necesario
para que a situación saia ben. Me explico? Seguro que non me explico, porque vaya fritura cerebral. Pero o que quero decir é que non se trata de repetir palabras, que as palabras non teñen poder por si soas. O que ten poder na palabra é o que a palabra evoca. Se non faz o exercicio de traer a ti o que evoca cada palabra que pronuncias, pois o único que estás a facer é ruídos co aire que atravesa as túas cordas vocais. E isto prométovolo, non o digo porque lera 100.000 libros de mindfulness, de coaches ou de mierdas. Isto digo dende a propia experiencia. É a mesma razón pola que ás veces necesitamos poñer certas decoracións na parede ou rodeándote ou no espacio no que traballas, porque o que che evoca e o que che transmite axúdache a traballar mellor. Pero é o que che evoca. Poñamos por caso que pois poñamos por caso, por exemplo, propoñer un caso de santos que moi católico, moi de Semana Santa e algo que creo que todos podemos entender. Eu penso, é unha teoría non elaborada e é unha filosofía non elaborada, é algo que simplemente penso, nunca elaborei moito máis alá da propia experimentación, pero como, por exemplo, ter unha estampita de Santa Catalina de Siena, vale? Non é a imaxe de Santa Catalina de Siena composta coa súa pintura ou impresa na túa impresora, non é porque sexa a imaxe de Santa Catalina de Siena que de repente te vas a volver intelectual e filósofo pola pura influencia desa imaxe, senón porque ti coñeces a historia, ti coñeces a Santa Catalina de Siena ou sabes de que é patroa e que por que queres ter aí e que lle pides e que lle pides algo ou se simplemente che gusta ter esa imaxe. O feito de vela recórdache o que lle estás a pedir ou cal é o teu anhelo ou cal é o teu desexo, en certa maneira estás nesa onda de conseguilo ou de traballalo. Non é a imaxe de igual maneira que non é a palabra. E vouvolo explicar moito máis fácil aínda, porque lembrade que teño o cerebro frito. Pero verdade, que non é o mesmo perdoar non é o mesmo dicirlle a alguén que o perdoas, que perdoalo en verdade. Que certo é que cando lle dis a alguén que o perdoas, xa hai certo camiño para perdoalo de verdade. Pero moitas veces, ata que o perdón se dá de verdade no corazón, ata que non deixas de sentir xenreira polo que che fixo, eu diría que iso perdón non é. Ata que non deixas de decir, non, en plan de, perdóte, pero ojalá algún día che pase o mesmo ou cho fagan igual. Tío, pois non estás a perdoar, sabes? Perdoar é, bueno, perdoo, xa está, deixo ir pasar. Non che desexo ningún mal, non che desexo que che fagan o mesmo, o que sexa. Con lo cual, volvemos ao principio desta conversación, o que dixo aquela señora a mí pareceme totalmente absurdo. Tantas voltas para
para volver ao principio. Entón, coaches, moi mal. Hai demasiados coaches, como demasiados podcasts, como que todos nos foi das mans, xa está. Eu sempre digo, todos, a ver, eu son fan de Montaño. Montaño dicía que se ti se te sentabas a escribir a túa vida, os teus pensamentos e a ordealos, calquer persoa podía ser filósofo. Pero, efectivamente, hai que ter certos coñecementos e certo tempo de sentarte a ordear os pensamentos. E iso é unha parte tamén importante dos que da xente que se adica a filosofar ou facer a intelectualidade. Ordear os pensamentos é moi importante. E ordear os pensamentos non é ler 3 libros, cadrar con eles e decir eu tamén penso así e despois repetilo como un loro. Elaborar o pensamento require que ti mesmo fagas o proceso de escritura deses libros ou o proceso de construcción desas ideas, deses libros. Por iso, ás veces, eu creo que é máis importante sentarte a escribir ou sentarte a facer ese exercicio de ordear os teus pensamentos dende un punto de partida, o que queiras, que dedicarte a ler 1000 libros de persoas que parece que pensan o mesmo. Pero isto é moi difícil de elaborar e non sei nin sequera por que estou a falar disto agora. Está moi aburrido andar criticando os intelectuais e aos filósofos e aos coaches, que hai coaches moi bos, pero hai outros que, Dios mío, sabes o que che quero dicir? Non o sabes, ti que me estás a ver, porque nin o sei eu o que quero dicir. Boas noites, Saneigo, que tal todo? Xa non sei canto tempo levas aí, pero por se acaso que saibas que tiño o cerebro un pouco frito. Estive criticando aos coaches e aos filósofos, aos que se din filósofos, non os que son filósofos. Estiven falando da evocación das imaxes. Claro, a ver, eu tamén dixen unha cousa que hai persoas, eu, por exemplo, que me gusta ter imaxes. Hai persoas que decoran por decorar porque isto queda bonito aí. Bien, a min gústame que as cousas que me rodean teñan algún significado. Non me gusta, por exemplo, ter fotos de persoas, de seres queridos. Houbo un tempo no que sí, que tiñan fotos das amigas, fotos da familia e tal, pero dun tempo a esta parte comezaron a molestarme, porque me evoca un tipo de, o sea, un tipo de vida que me gusta, querolle moito ás miñas amigas, claro que lle quero moito á miña familia, pero eu sinto como limitante, como se eu son iso e non hai nada máis ca iso. E non é certo, entonces comezou a pesarme un pouco velas e quiteinas. Están guardadiñas, xa, teños nos álbumes. Eu creo que está ben telas e ir a elas cando che apetece, pero non sempre telas por todas partes mirándote. Bueno, isto por outro rollo, porque tamén herdei cadros do típico retrato matrimonial de bisavós e avós que levan na mesma parede 40 anos e que sí que me gusta velos, pero aprisionanme tamén. Non sei se non é difícil de explicar a sensación. Entón, gústame máis ter outro tipo de cousas. Por exemplo, esta cenefa tan alabada, porque moita xente cando ve os vídeos e ve a cenefa, a todo o mundo lle gusta. Esta é unha cenefa que puxen na miña adolescencia e sigue aí, ás veces dígome de quitala,
porque leva tanto tempo aí que non a vexo. Xa non ten efecto en min, xa non me evoca nada. Pero despois cando vou a rincar así, sigo dicindo, no, que bonita, que me gusta, que eu quero soles e lúas arrodeándome, lembrándome que son unha pésima astróloga, son unha desastróloga, a vosa desastróloga de confianza. Hostia, non me digades que non molaría iso para un vídeo. Un vídeo mensual. Aquí a vosa desastróloga de confianza, co sol entrando en Tauro e Venus deixando de retrogradar. Bueno, entón, que digo, en canto a decoración, a mí pareceme que está ben expandir o espírito polas paredes, pero que despois esas paredes non te coman e non te aprisionen. Vale, tamén tiven moitos anos un cadro, gustaban os colores, ese era de cando era eu pequena, pero era un cadro, era unha sabana con leóns, un atardecer e un ceo azul. Estivo moitísimos anos na miña habitación, encantábame ese cadro, pero encantábame. Pero despois estaba baleiro, non significaba nada, xa era bonito. Ese canseime del, quiteino. A Cenefa ainda sigue, a Cenefa sigue resistindo. Entón, sí, creo que é interesante ter cousas, rodearnos de cousas que nos evoquen, que nos inspiren, que teñan un significado para nós. Non en plan de, ai, este xarrón combina moi ben cos coxíns, que tamén, que hai que, un pouco de armonía e de orde nunca ven mal. Incluso hai armonía na decoración caótica, pero un pouco, pero, sabes, sempre ten que haber un nexo de unión. Pero refírome a non ter, o sea, é que as casas así, rollo Ikea, vacías non, que ao mellor ves unha casa, pero decorada, bueno, super barroca, con bordados, non sei que, pero estilo Ikea, que non significa nada, sabes? Como que é un salón de foto de revista de decoración en que non ten vida, porque se moves un coxín, Dios mío, xa se desarmonizou toda a habitación. A min eso dame moi mal rollo. Non sei por que estamos a falar diso. Tampouco é que eu seña unha señora da superdecoración, ben o vedes pola habitación. Tamén teño certas limitacións espaciais e certas limitacións técnicas que sempre digo que algún día solventarei, pero xa vedes que vamos pouco a pouco, moi pouco a pouco. En fin, sen presións. O caso é que non sei máis de que falar. Xa me metín cos coaches. Non nin as noticias. Porque isto é unha cousa que este ano, dende que deixei de facer os informativos ás bravas, deixei de ver literalmente as noticias. O sea, as únicas noticias que vexo, por desgracia e moi a meu pesar, son as da TVG, porque meu pai ten que comer ben da TVG. Ten unha tradición familiar inamovible. O sea, é máis fácil quitar certos cadros que cambiar esa tradición familiar. Iso quere decir que tampouco podo rajar nin criticar nada do mundo. Non sei se iso é bon ou iso é malo. Si que unha cousa que me gustaría decir é que dixen en Instagram nas stories, tampouco quero entrar en moitos detalles, pero decateime, non, lévome decatando dende hai tempo, pero agora decateime máis. Que eu pensaba que eu non tiña nin idea de animais e plantas, pero resulta que hai xente que aínda ten menos, porque hai persoas que non saben que as plantas son, o sea, saben que as plantas son seres vivos, pero non as tratan como tales. E é unha cousa que me fascina moitísimo. En serio, non.
Entón, por exemplo, morreche unha planta que pagaches a 120 euros e montas un escándalo a quen lle compraches. Pois non sei, a ver, ti un caniche pedigrí a 3.000 euros, se non lle das, se non coidas, se non o pos nun sitio que lle guste, e non lle das de comer, non lle das de beber, o caniche morre. Bueno, pois as plantas dá igual o que pagas por elas, teñen o seu carácter e tes que... E ademais teñen o seu carácter. Téñeno, en plan que hai un sitio que lles gusta, nese sitio da casa, e ten que ser aí, e se o pos noutra, fai pero o seu sitio é o mesmo, só que en vez de estar na esquerda, está na dereita. Da igual, a planta son rabudas. E hainas moi dramáticas tamén. No, isto digo porque, bueno, todo o mundo viu o vídeo de Ter, no? De que lle deu polas plantas. Eu levo unha temporada que son bastante señora de plantas no interior. E non é fácil, non é fácil. A miña casa por dentro non é fácil para que se críen certas plantas. Entonces, hai unha sobre, creo que as calateas, que di que son moi dramáticas, porque nada que lles falta un pouco de auga xa se degolan todas, no, pero que se degolan, que arrastran. E nada que lles pase un pouco de auga xa se ergue. Entonces, sí, hai plantas que son moi dramáticas. O gran referente. En fin, non sei que máis decirvos nin contarvos, creo que xa falei do esencial, e falei moito para ter o cerebro frito, de maneira bastante inconexa. Vistedes como eu sempre son a señora que se autodespreza, que non poido facer un directo sen decir que teño o cerebro frito, que falo inconexo, que non sei que, que non sei cuánto, non poido. Bueno, un dos obxectivos da Santa Semana é corrixir todas estas cousas que o ano pasado non logrei corrixir e que este ano vou intentar. Vou poñerlle un pouco máis de intención. Xa me di ás veces, fálalle mellor a túa nena interior. Digo, porque ela subiu hoxe un vídeo sobre algo de a nena interior que non vin aínda porque acabo de chegar á casa, pero vin que me saiu por aí o título e lembreime. Digo, pois ten razón, pero igual non é a nena interior, igual é a señora interior. Xa cheguei á señoridade así. Como se amaña? Pois non o sei. Non o sei. En fin, que máis vos conto? Igual non vos conto nada máis. Igual directamente despido o directo. Non hai obriga de que os directos sexan de 1 hora. Eu a verdade é que agora mesmo non poido máis coa miña alma. Non podo. Volo xuro. Iso sí, como sempre vos digo, podedes propoñerme temas, podedes mandarme cousas a través das redes sociais, podedes mandarme noticias. Que eu non vexa noticias non quere dicir que non poida comentalas. Vos mandadme noticias. E despois xa veremos. Nada, non sei. Nada, que teño aquí un libro, bueno, un libro, xa sabedes que este pasou por min hai moitos anos. O El poder del mito, de Joseph Campbell, porque estiven botando un ollo de novo ás notas, aos posits, porque dixen eu, este libro, no momento en que o lin, dixen, buah, sí, buah, canta razón, e agora resulta que, pois tampouco lembro tanto do libro, o sea, é como se cando o lera atopara a alguén que dicía exactamente cousas que eu xa pensaba. Esa é unha cousa da seducción do filósofo. Os filósofos teñen a capacidade de poñer en palabras e enfiar as ideas que ti xa pensabas. Xa é a seducción
do filósofo, sobre todo a seducción dos filósofos así populares, ¿no? Como, por exemplo, o Chul Han. Byung-Chul Han. Por que? Porque os sedutores son así, fan, a parte do xogo de seducir é facerche crer que es ti quen está dando a iniciativa. É unha cousa que creo que dixo que quedar. Por certo, vou apuntar aquí que necesito máis libros. Despois diredes, Melody, ti o domingo queixácheste das persoas que xa teñen un filósofo a que referenciar ou dous, e ti tortúranos durante meses co mesmo señor, ou co mesmo puñetero libro. Pois sí, é verdad, porque aquí unha ven criticar o que unha é, porque xa vos dixen que son a señora do autodesprezo. Non era por iso que o dicía, pero bueno. Entón, libro, bueno, que pasou sin pena nin gloria realmente. Pero, por exemplo, mira, hai aquí un capítulo, ostras. É que por iso o teño, para repasar, o teño aquí ao lado, para repasar as notitas que, o sea, despois, cando deixo pasar un tempo, digo, bueno, este libro, ao final, que me interesaba dele? E vou e miro e digo, é verdade, era isto, ou era outro, ou isto xa non me interesa, ou, é que daquela estaba investigando non sei que. Entonces, aquí está o rollo este de que o entrevistador pregúntalle a Campbell, o amor é un tema tan vasto, sí, efectivamente, un tema vastísimo. Bueno, si yo te dijera, hablemos del amor, ¿por dónde empezarías? Campbell dice, comenzaría con los trovadores del siglo II, del siglo XII. ¿Por qué? ¿Por qué? Que pasa? Que a xente antes do século XII non se amaba e non se quería, non se facía poemas tal, home, por favor, Catulo. Catulo, Mira, ¿sabes qué? Vamos cerrar este directo cun poema de Catulo. Leamos un poema de Catulo. Leo por el latín. Venga, va. Esta foi unha das primeiras cousas que debín traducir eu en bacharelato, porque na ESO sí, pero na ESO non traduces a Catulo. Vivamus, mea lesbia, atque amemus, romorusque senus severiorum. Ai, perdón, por empezar. Que teño cerebro. Vivamus, mea lesbia, atque amemus, rumoresque senum severiorum, omnes unius estimemus asis, soles occidere et redire possunt, nobis, cum semilot quitit brevis lux, nox est perpetua una dormienda, dami vasia mille, de indi centum, de indi mille altera, de indi secundam centum, de indi iusque altera mille, de indi centum, de in cumilia multa fecerimus, conturbabimus illa nesciamus, aut nequis malus invidere possit, cum tantum escer esse vasiorum. Que quere decir? O meu latín xa está moi oxidado como para facervos traducción dende o latín. Houve un tempo no que podía facelo, pero a vellez, amigos, a vellez.
Vivamos, lesbia miña, e amémonos. Fagamos caso omiso a todas as faladurías dos anciáns en exceso escrupulosos. Os astros poden ocultarse e reaparecer, pero nós teremos que durmir en noite perpetua, tan pronto como se apague a breve chama da nosa vida. Dame 1000 bicos, e despois 100, outros 1000 despois, logo outros 100. Comeza de novo até chegar aos outros 1000 e a outros 100. Despois, cando teñamos acumulados moitos miles, revolverémolos todos para perder a conta, ou para que ningún malvado envidioso sexa capaz de embruxarnos cando seipa que nos dimos tantos bicos. Pois, agora que relín isto, non lembraba eu que tiña un pouco de Memento Mori. Isto mola. Así que apunto en la libreta dos deberes. Foi así sen querer. E con isto e un biscoito, vémonos mañá no seguinte directo. Non, en serio, vémonos mañá no seguinte directo, en principio ás 10 da noite, ou a partir das 10, por se non se me volven a torcer as cousas. Despois subiránse estes directos a YouTube e, por tanto, vos podedes participar en diferido tamén, podedes deixar comentarios, noticias, temas, cousas a comentar, tal, eu prometo que vos vou ler e vou intentar facer caso. E se non poido nestes directos, pois quedan as cousas aí flotando para seguir facendo cousas aquí polas redes. Bueno, sen máis, desculpademe a fritura neuronal. Moitas gracias por estar e por acompañarme e por ver os directos e comentar. Moitísimas gracias. Deixovos un pouco de musiquiña de saída.